Co foco posto nos concellos medianos e pequenos da provincia de Pontevedra, o PP reclama que o aumento que a Deputación vai recibir a través dos tributos do Estado repercuta directamente nos municipios. Din que se pode destinar íntegro ao Plan Concellos. A Diputación debe transferir directamente a maiores todo o que vai a recaudar e que vai a ser transferindo por parte do Estado á Diputación Provincial de Pontevedra. Según o Ministerio de Facenda, correspóndelle á Diputación de Pontevedra un 5% máis de ingresos nas contas do 2023. Estamos falando, polo tanto, duns 7 millóns de euros poderíanse destinar, din os populares, ao mantemento de servizos básicos que asumen os concellos, como o mantemento do alumeado ou da rede viaria municipal. Ademais, Cubela recorda que a sobrerecadación no goberno central non se produce pola mellora da situación económica, senón polo incremento da presión fiscal. Este exceso na sobrerecadación que se está producindo no Estado non é pola mellora da situación económica xeral, é pola presión a que está véndose sometida os cidadáns e as empresas da provincia de Pontevedra. Esta sobrerecadación que está permitindo que aumenten os ingresos do Estado e que van ser transferidas ás administracións locais nese 5%, debe ser repercutido nos concellos da provincia. Os populares levarán esta proposta ao Pleno Provincial deste venres, tamén outra iniciativa na que reclaman a recuperación do Fondo Financeiro de Anticipos pros concellos de menos de 50.000 habitantes, unha ferramenta suprimida polo Goberno Provincial bipartito. Era un fondo que funcionaba para que os concellos puderan acudir de forma extraordinaria para suplir a necesidade de certos momentos nos que hai que ir a convocatorias e instrumentos de subvencións, de convenios, a participación, en definitiva, de moitas ordes de convocatorias públicas nas que a veces non temos a capacidade económica suficiente para facer cofinanciamento e, sobre todo, cofinanciar esas actuacións. Os populares consideran estas dúas propostas constructivas. Pídenlle ao Goberno provincial que as estude para que sirvan os concellos para non ter que prescindir de ningún servizo municipal.